Comezamos un novo episodio de Sardiñas. Comezamos un novo episodio de Sardiñas e Xorelos. Bos días. Hola, que tal, Antonio? Hola, que tal? Hola, que tal, Carlos? Que tal? Hoxe empezas con algunha brincadeira, Carlos, ou ves de mal humor? No, hoxe cheguei aquí de un humor cojonudo, che vin a ti e se me quitou o humor de golpe, non sei por qué. Pero bueno, ven tú a línea, que estás en plan déspota total, que non sei que che... Parece que che facemos un favor, tizón eu. Estou falando totalmente en serio, Pois hoxe vimos Te voy a falar... llamar Pitufo Gruñón. Hoxe vimos falar Joder. da película A Esmorga. A ti, Antonio, cal foi o detalle máis curioso ou que dos que viche na película que te chamou máis a atención? Se pode empezar polo final. Sí. Pois precisamente o final que ten un fallo bastante importante de punto de vista. Non sei se vos dades conta, destes conta, que o final, bueno, toda a película está contada do punto de vista do protagonista de Cibrán, non? Entón, nunha película, nunha novela, o que sexa, ti non pode romper caprichosamente o punto de vista. Entón, a escena final, o clímax que acumbra a violación da muller esta retrasada, todo isto, pois resulta que se filma, empeza a filmarse todo o proceso de seducción do Bocas con tal, fora, o sea, hai cambio de punto de vista, porque está contando do punto de vista do Bocas, porque eles non ven esa escena. Entón, esa escena había que enfocarla de outra maneira moi distinta. Iso foi o que máis me chocou, e o que máis me chamou a atención da película, e ademais que vai contra a credibilidade da propia película e rompe o drama e a tragedia da propia escena, porque se fai inverosímil. Se choca, non sei se vos chocou, pero a mí me chocou moitísimo esa escena. Digo, porque rompe por completo o punto de vista. Nunha película non se pode romper o punto de vista. Pero esa disfunción en canto ao narrador xa está na novela, porque na novela Blanco Amor rompe tamén o punto de vista, cambia de narrador ao final da novela. No, sí, pero vamos a ver, efectivamente, ao final, na novela, ao final de todo, xa cando acaba a acción por completo, hai unha intromisión do autor dentro da novela, que o lógico sería que a novela empeza cun prólogo, unha especie de prólogo en plan de documentación, con letra cursiva, con letra distinta, porque fala o autor. O lógico sería que acabara da mesma maneira, con letra cursiva, que remarcaba a introducción do autor. Pero, como Blanco Amor era un innovador, que se leía os experimentalistas da época, leía moito a Cortázar, leía moito a Borges e todo eso, eu creo que decidiu, conscientemente, creo, incorporarse el a acción, pero isto non ten nada que ver coa película, porque aí, digamos, que a película se acabara. Entón, de feito, na película, esas frases finais da novela aparecen, todo isto, Cipriano, tal, ainda pudo pillar dun brinco a navalla, bueno, todo isto aparece sobreimpresionado no sitio de Greito, non sei se vos acordades. Sí. Pois todo isto que aparece, que é a incorporación do autor, que o autor non aparece en toda a historia, claro, a historia conta o Cipriano, pero non sin aparecer o autor. Isto pode ser un alarde técnico que se permite o autor, pero que non é un alarde técnico, é un fallo garrafal, porque rompe o punto de vista e na película non podemos facer esas cousas, porque queda en plan un pouco chapuzo. E a ti, Carlos, que te chamou especialmente a atención da película? Algún detalle ou algunha cuestión? Vou a recuperar a miña normalidade dentro do que cabe contigo, porque de verdade, unha cousa que che vou decir, cando faz unha cousa con alguén, intenta motivalo, non desmotivalo. Se chegas a un sitio, o primeiro que ves es mala cara, e o menos que te atizón que ten unha cara maravillosa que me anima o día, me alegra a vida. A mí o que me parece que unha película, se teño dito 200 millóns de veces que eu penso que as películas, o cine, os libros, calquer tipo de cousa que te entreteña, depende moito do momento no que a vexas. Para min é unha película, hai películas que para inverno, para verán, e desde logo a Esmorga, respeto profundamente, seguro que... Además sorprendeme Blanco Amor, porque isto non nos mandan a ler no instituto, é un coñazo, cando te mandan a ler algo no instituto, o primeiro que non léelo, por lo menos eu, e me sorprendeu a profundidade que ten, porque ten unha profundidade narrativa de moitas historias entre veladas, digamos, pero non é para ver, como vin onte, ás 3 da tarde ali, na miña casa de tal, relax, ali con un sol de collóns, vendo un
rollo que acabas hundido, como estés un pouco deprimido, é un risco de... Como os xogos, a xente que ten epilepsia ten cuidado cos xogos de videoconsola e tal, pois aquí igual, hai xente que te deprimido que non a vexa. Digo, ti que opinas? Eu creo que sí. O animada que a película. Isto hai que vela nun día invernal, que chova... Quen escolleu a película para ver? Quen escolleu? Escollina eu, porque a película, que é de 2014, foi dirixida por Ignacio Vilar e tuvo no seu momento, no ano cando saiu, unha acollida moi positiva por parte da crítica especializada. Valoraron especialmente a súa fidelidade ao espírito da novela de Blanco Amor, a forza das interpretacións protagonistas e precisamente a recreación dunha atmósfera opresiva como era pois na época da ditadura en Ourense, que é cando se desenvolve a acción da novela. Na novela non. Na novela non está marcada a época. Na película sí, claro. O franquismo, na novela non está, non se sabe que época é, pode ser final do século XIX, principio do XX, non se sabe. Non se ve un coche na novela, dis? Na novela, digo, na novela non se sabe moi ben. Pero, bueno, eu tamén teño que dicir que eu tive unha ocasión de comer unha vez con Ignacio Vilar, co director da película, porque eu, cando fixen o doutorado, fixen un traballo sobre a viabilidade do libro en galego, e depois iba a facer a tese de final sobre a viabilidade do cine en galego. Entón, falei con Margarita Ledo e tamén con Ignacio Vilar. Coa comida que foi larguísima, por certo, que empezou a 1 ás 2 e acabou ás 6 da tarde, falamos de todo. E claro, me di en conta o home como traballa. O Ignacio Vilar fai el todo. Fai de produtor, fai de guionista, fai de director, claro, eso vai en detrimento da propia calidad da obra. Da especialización. Sí, da calidad, porque ele ten que buscar... Salvo que sesas Orson Welles. Salvo que sesas Orson Welles. Pero claro, ele non é Orson Welles, precisamente. Ou Alfred. O coñeces a él, non? Sí. Acabas de decir que non é Orson Welles, ten cuidado que como oiga isto e decir, joder, sabes que hai moito ego no mundo do... Que Orson Welles só hai un. Pero, bueno, o caso é que eu pude deducir que, claro, bueno, sempre se reforza o guión, por exemplo, con alguén que lle fai o guión a medias, e todo eso. Pero, por exemplo, el, se busca financiación, concello a concello, marca a marca, por exemplo, se aparece un coche na película, xa lle vai a pedir subvención a marca que aparece na película. Os concellos que aparecen aí na película, todos, pois el mismo en persoa, en vez de ser un produtor que está para eso, pois el fai labores de produtor, de director, de guionista, fai de todo. Imos escoitar un fragmento do tema Plenilunio de Luarna Lubre. Agora Carlos explícanos... Isto ten moitísimo que ver o que está falando de Zón. Está falando de Zón, sei que ten moita prisa hoxe, pero está falando de Zón e de repente metes un rollo que non ten absolutamente nada que ver. Pero bueno, estou medio cerca do micrófono. Ti por que o escolliche? Home, porque vai ser o eclipse dentro de 36 horas e imos ir a velo mañán a Breda Frouxeira que ven a tocar Luarna Lubre, teño entendido. Pero precisamente, mira, que casualidade, este home, Ignacio Vilar, fixe un documental sobre Luarna Lubre. E por eso escollín. Tamén iba a decir eso agora. Que va, hombre, que va. Hai que aprovechar. Eso, se fora aquí que diría, sí, eu escollín por eso. Pero eu son sincero, non. Hai casualidades da vida. Como coñecer este individuo de aquí. Ignacio Vilar estivo tamén nestes estudios nunha entrevista con ocasión da súa película, eu creo que era Prado Longo, que estaba facendo unha rolda de presentacións por Galicia e veu aquí a entrevista con algúns dos actores e actrices da longametraxe. E che deu o guión das preguntas tamén, como fixeche ti. Digo que como fan guionista, director e todo. No, as preguntas as pedín Antonio Tizón e nos mandou el. Sí, o sea, ves cada fogo, estás ti arriba, te faz as preguntas, logo está el, e logo un día fomos a non sei onde me dixo, vou te facer escribir as 5 preguntas que tens que fazer, pero iso que quede moi grabado. Pero como que me tens que escribir as preguntas? Para que vou? Para lorito? Papagayo? Nos clubs de lectura sempre temos que ter preparadas as preguntas. Pero as preparas ti por ti, por a tua conta, ou se as prepara el? No, ao revés, preparo eu as súas tamén. Porque non Eso depende da confianza que teña cada un no seu intelecto.
Cales son, entón, para vos os aspectos máis encomiados? Hai algún aspecto Sí, para min hai positivo da película? Increíblemente hai un aspecto positivo para Cal mí. é para ti? Que é corta? Que é que... que le va a dir? Cal é o... Cal é o... O aspecto. Que é isto? O aspecto Que é positivo? isto? Que lo estamos grabando. 8, non? 8. Levo 8 kilómetros correndo ahora pola mañá, relaxado. Estuve facendo dominadas, tal. Veño moi relaxado, non fos facerme... Non me provocas. Por favor, vaite pa o acto que te salva. Entonces, facemos tizón eu. Cal é o aspecto positivo? Pois mira, que me da peli? sorprendeume moito. Eu non sigo moito cine galego, pero sorprendeume moito. Está ben o papel que fai Carrasal de Rejalde, que é increíble, que é un pouco raro, pero galego, bueno, pero máis ou menos, un tío que non sexa galego, o pilla de galego total. Notase que non é galego, ten un toque euskera, pero fai moi ben. E fai moi ben Miguel de Lira, pero sorprendeume Antonio Durán Morris, que é un actor que é moi, ten unha vis cómica e tal. Sorprendeume porque para min é o mellor, ten unha vertiente oculta dese a sexualidade equívoca que ten toda a película. Sí, é un rollo que me sorprendeu. El di nun momento, eu non son unha maricalla, pero realmente logo vese que ten unha tendencia homosexual. Claro, pero bueno, é increíble o ben que fai, porque sorprendeu moitísimo. Entre os aspectos positivos está precisamente a actuación deses tres actores, que son de alguma maneira o que sosteñen a película, porque os tres actores son moi bons, e quizás o mellor é San Morris, precisamente. Sí, bueno, os tres, eu creo que Miguel de Lira tamén que quere facer as paces coa raxada, pero tamén fai ben o seu papel. Fano ben todos. É un papel que é unha película de actores, non é unha película de... O paisaxe de menos. Bueno, sabes que non fai tamén moi ben a Madame do Burdel? Sí, pero ademais... Porque unha tía hierática que non está... Fala pouco, fai pouco, pero notase moito. Os tres son... ademais consiguen, ademais de facer unha boa actuación, unha boa interpretación, consiguen dar vida a personaxes que son complexos e eles os logran levar ao extremo, é dicir, non son personaxes planos que poidan coller unha caracterización e leválo ao cabo de toda a película de maneira uniforme e listo, sino que son complexos, porque os tres, cada un ten o seu intríngulis da súa personalidade e eles, os tres, se consiguen meter no papel con eficacia. Sabes que hai moitos actores que pagan, matan por conseguir algúns personaxes non dentro dun argumento. Hai papeles moi golosos. Este está claro que Carle Jalder sei o caché que tiña no 2014. Foi antes que de Oito apelidos vascos, que aí xa subiu, pero é un actor. A mí Airbag, por exemplo, recordades de Airbag? Sí. Que é unha película que é casi de culto. Sí. Fora moi ben, xa sei que non é unha película de interpretación magistral, pero a mí me gusta moito Carle de Jalde, pero neste caso prefiro a Morris. E tamén a Miguel de Lira. Ademais dos tres actores, hai outras colaboracións que tamén son importantes, a pesar do que decía Antonio, que tamén é verdad que Ignacio Vilar é unha especie de home orquesta, pero o asesor histórico é Bieito Iglesias, que é licenciado en Xeografía e Historia, tamén de Ourense, e coñecedor da vida e da lingua de Ourense desde neses anos. E a banda sonora con música de Celtia Montes, que eu creo que dá transmite ben esa atmosfera potente. Potente non, transmite esa atmosfera opresiva, depresiva, a sensación de humedade, de escuridade, de frío. Se o que quería conseguiu plenamente. Potente nese sentido. Sí, é increíble. E asfixia social, que dá esa sensación. Imos escoitar agora outra canción, tamén sobre a vida, a morriña e a soledade da emigración, dun cantautor austríaco. Ist so wie das Blut der Erde, komm, schenk mir ein. Und wenn ich dann traurig werde, liegt es daran, dass ich immer träume von daheim. Du musst verzeihen. Porque quere poñer a súa de último, porque é No, mellor. de última no, de penúltima. Como ti, na vida. Sempre é o penúltimo. O malo que participan só dous. A de última é unha canción dedicada a ti. A última canción será unha canción dedicada a ti. Que é unha de burla, de mofa, que é a tua especialidade. No.
E por que escolliste esta de Udo Jürgen, o cantautor? Porque esta canción é unha canción que fixe unha versión José Vélez, o cantante canario de Viño Griego. Ven a brindar, soate esa canción. Sí. Esta versión original, que temos uns amigos franceses que cando estamos con eles sempre nos poñen música francesa e daste conta moitas veces de que poñen cancións francesas que logo aquí tamén foron un éxito, pero a original é francesa. Pero neste caso, a francesa non é original, é unha versión da alemana que é esta que acabamos de poñer. Fixeron unha francesa e logo fixou José Vélez unha española, non sei como orden, pero de logo esta a primeira. Coño, fala do viño grego, ven a brindar, polo viño no que te hará recordar, eso. E como hai que poner algo que teña que ver co alcohol, porque esta é unha película que fala sobre o viño. Bueno, ti que eres un experto... O ardente. E o viño, que non ten un cazolo aí de barro de viño. Sí, sí. Bueno, me recordou algunha esmorga que collín eu de novo. Parecida a esta? Sí, non foi parecida a esa, porque era urbana. Esta é urbana, tamén. Sí, pero era matinal. Sabe, na pensión, cando eu fui a estudiar a Madrid a carreira, no ano 78, tinha 18 anos apenas cumpridos, pois nos ocorreu de viños por Madrid, por ventas, que eu vivía en Ventas, no barrio de Ventas, viño malo deste madrileño, viño moi malo. Estuvemos tomando viños desde as 12:30 hasta as 4 da tarde. Imaginadevos a esmorga e a brocheira que collimos. Depois chegamos á pensión, armando bronca, queremos comer... Claro, que a esmorga depende moito da peña da xente coa que estés. Porque ti estás con un tío violento, con un tío que... Cando saia, o que digo sempre, saia a relucir o instinto natural de cada un. Porque o Bocas ten un instinto de sobra, además ten pasta e tal, é un tío moi... quere saíse coa súa, e quere facer o que lle dá gana, outro é moi sumiso, vai cambiando... Home, o Bocas matou a un. Por eso, é un tío que é unha mala compañía. Nós non matamos a ninguén. Os que íbamos era un andaluz fulero, destes típicos andaluces, de Córdoba, e depois era un de Santander, que era un home serio. Por eso ese perder a compostura era máis raro, porque era un tío sempre serio. Pero a perdeu. Un pouco, sí, porque incluso na pensión vamos a un lío terrible. A mí o que me chamou a atención da película de Esmorga, que en realidade tamén é corresponsabilidade do libro do seu autor, é que a pesar de que unha esmorga podería parecer en principio que é unha cousa de diversión, de felicidade, de pasarlo ben, tal, realmente ves como empeza a ser unha crónica desgarradora, porque os efectos cruenta, as pulsións ocultas dos personaxes, incluso algún casi a loucura, e todo ves unhas consecuencias do que é unha esmorga que se vai encadenando e vai... Vese que aquilo vai acabar mal. Sí, no, é que empeza... Xa que quede moi ben con quen te emborrachas. Empeza mal desde o principio, casi, xa. Ou seja que, bueno, o principio xa é a declaración ante o xuiz, ou seja que hai, bueno, hai un manexo dos tempos por parte do autor, pero van pola costa abaixo e ti os vas vendo como van pola costa abaixo, que van cada vez peor. De mal en peor. Como decía como este programa, Ramoncín, litros de alcohol. Esta canción a poñía nas discotecas cando eu saía, era máis antiga. A xente volvíase tola. Porque tomas 4 copas, euforia, todo eso. A Ramoncín non é precisamente un meu ídolo, dende logo, pero esta canción había que metela. No século pasado. Claro, nos anos 80, do século pasado. No teu século, porque ti do 2021 non te vexo. Do 2026, perdón, do século 21. Perdona, estamos falando de séculos. É que me gusta nervioso tan perto de min, te teño, Dios. É un prototipo de canción, litros de alcohol por unha muller. Hai que falar das películas que falan do descensos infernos co alcohol. Bajo o volcán. Por exemplo, ou Días sin huella, Días sin Ray Milland, de Billy Wilder. Billy Wilder que fai todos os xéneros. Días sin huella, sí, eso sí que... Días sin huella que le deron o Oscar a Ray Milland, ano 45, por aí. E logo, Días de vino e rosas. De Blake Edwards. Fíxate que dos directores que facían comedias. Blake Edwards, que facía Pantera Rosa, un montón de películas de comedia, marido de Julie Andrews.
E logo, Billy Wilder tamén, o Billy Wilder, como quera decirse, que fixo un dramón como Días sin huella, que é unha película brutal, dos anos 40, pero brutal, Esa é a primeira película que trata o tema, en serio. Bueno, pero é moi bestia a película para esa época, Sí, sí. E logo tes, perdoa, Living Las Vegas, non sei se coñeces. Sí, Living Las Vegas. Eso xa é un desmadre total. Eso sí, eso parecido a isto. E que críticas lle faríades a esta película da Esmorga? Bueno, eu lle faría que é un pouco que a pesar da dureza que hai aí de trasfondo, que tiña que ser máis dura, máis dura todavía. E a fotografía, non sei que os pareceu a fotografía. Demasiado perfecta. Moi convencional. Demasiado perfecto, moi ben, está moi ben feita. Pero eu penso que o cine debería ser máis sinxelo, non? A veces está moi... Ai, perdón. Pero estás nervioso, estou en tensión contigo. O cine debería ser máis sinxelo. A veces se preocupan demasiado dos encuadres, dos planos, non sei que... Está moi ben feito todo, pero un pouco de merda ao redor tampouco queda mal. Moi convencional e académico. Sí, pero non, está ben. Claro. Pois tamén eu creo que sobre todo cara á parte final se fai un pouco reiterativo o argumento, ou seja, non logra transmitir, eu creo que a novela si non se fai reiterativa, a novela mantén a atención do lector, pero a película que non é a novela esta? Un pouco... A novela do 59, pero foi censurada e non me extraña. Non se pudo publicar en España hasta anos 70. Publicouse en Argentina no 59. Pero depois en España nos anos 70. Imos escoitar outra canción que nos fala tamén de alcohol, e en concreto de viño tinto. De un objetivo distinto, que soy como un vino tinto, que si me tomas en frío engaño, y todos los años me hago más listo. Cariño, tómame calentito a tu ritmo, que soy como un vino añejo. Estou con menos ao meu fillo que está en control de son, que lle mola moito. Stop, esta canción é moi boa. Sí. É a animación que tamén che produce o euforia, pero en bo sentido. E que é moi importante rodearse de xente adecuada cando faz unha farra destas, moi importante. Sí. Porque cando te xentes con xente peligrosa, ti sabes que hai xente que é peculiar e que pode cargar problemas. Non ten por que garantizarte problemas, pero podes ter moitas posibilidades. Hai que ter moito cuidado. Dimo a min que había un amigo meu que decía que por certo intermediario de 200.000 pesetas da época, pois si casi mata un tipo tamén, como na película, Joder. por a súa borracheira, que era un tío que non sabía soportar moito a borracheira. Aparte do alcohol hai que saber parar, sempre digo o mesmo. Hai que saber parar. Porque ti tes un límite, eu teño un límite, este non ten límite. Este da igual. Aparte, mellor que siga. Pero é igual, no non barrio hai un amigo que non sabe parar, empeza a tomar cerveza. Eu tamén coñezo xente que non sabe parar. Sigue. Aparte, hai un punto que xa tes o punto perfecto, porque pasa que non vas a melloralo. O único que vas a facer é deslaquizalo. Que é o que fan. Deteriorarte. O sea, que vai a película aprender. tamén ten un... É como o coello de Duracell. Sigue. Non coñeces a nadie que sigue, que non... Non coñeces a nadie que non pare. Cando Sí, que non saben parar, sí. Pero é unha putada eso, porque... A película tamén iba a dicir, que me acordei agora, que ten un efecto inteligente, que é o efecto de anticipación, porque a muller está retrasada na novela aparece hasta o final, pero claro, sería absurdo que aparecera ao final sin coñecer a súa historia e nada. Entonces, antes do final, aparece a historia da muller, ven ali na praza, e vacilan, quero tener un hijo, tal, e todo eso está ben, porque é un efecto de anticipación, senón non entendes o final. Entonces eso está ben. El tío, ao final, onde cae? Que é esa especie de fosa séptica que hai ali? Que é eso? Cando cae, bueno, non quero contar o final, pero bueno, sabes, a parte final que cae ali se sube. Debe ser donde tiran o lixo. Sí, un vertedeiro de lixo, parece. Aguas Parece un residuais, ¿no? vertedoiro, Sí. Pero a obra, decías ti, preguntabas de que ano foi, eso, publicada en 1959 en Argentina, aquí en España ata 1970 non se pode publicar, pero realmente está considerada como un dos grandes cumios da literatura galega universal, Sí. a pesar desas Para min é dificultades. unha das mellores obras da literatura galega. E de feito, comparado con a familia de Pascual Duarte, que ten certo parecido, pola historia, por todo, a mí me gusta máis esta novela. Está en castelán, Pero a mí me gusta máis esta novela que a outra, porque esta é máis creíble, porque a linguaxe, ti te crees a linguaxe do Omeste. Gustache Cela, a ti? No.
Ah, xa me parecía, se non te gusta Paco Umbral, que era Dragón, Cela... No, pero non me ten obras boas, Cela, pero na Vasco Duarte o protagonista fai sempre verosímil porque é un home mudo que non fala nada, sin embargo é el quen conta a historia. Entonces, que conta a historia a un tipo que apenas fala, se choca, se resulta con... En cambio, Entonces, que cogeste vas, que os quedamos aquí nosotros. Eu outras dos detalles positivos da película, pero sobre todo do libro, que sei que a ti tamén che gusta, Antonio, por eso, é que fai un retrato de persoaxes marxinais da marxinalidade, pero Marxinais normalmente son da marxinalidade. denuncian sabías, o sistema xudicial e represivo e incluso a hipocresía social, a doble moral, o capitán da Garda Civil que está... É curioso como a Garda Civil aparece ali nun segundo plano, pero se ve que foi o que deixou toda a malleira e todo eso, malos tratos, a tal. Que, por certo, hai un municipal que aparece na novela tamén, cando están no prostíbulo e salen e tal, que aparece un municipal por ali perseguíndoos, que sabes como se chama na novela? Sardiña. Oxe, entón teño que lela. Sardiña chamase. Entón teño que lela fixa. Municipal. E o capitán da Garda Civil que aparece no prostíbulo, o actor que o representa é Santi Prego, que logo representa a Franco na película. Sí, sale nesta película. Sí, sae na película, é o capitán da Garda Civil que está no prostíbulo. E logo fai de Franco en Mientras dure la guerra de Alejandro Amenábar. Pois imos escoitar outro tema que tamén nos fala de viño, Little Old Wine. I'm praying for rain in California, so the grapes can grow and they can make more wine. And I'm sitting in a honky in Chicago. Sabes quen canta esta canción? Esta canción é o Bello bebedor de viño, un clásico, coñeces. A cantaba Dean Martin, pero neste caso non está cantando Dean Martin, está cantando un actor mítico que facía calipso, música xamaicana, tipo caribeña, que chamase Robert Mitchum. Este é o que estaba cantando aquí. Robert Mitchum. Robert Mitchum tiña unha faceta de cantante, non sabíades? Non. Pois mira, xa o sabes. Nunca te costares saber unha cousa máis. Bueno, Quique tamén ten unha voceta de cantante, pero canta cousas de outro tipo. Dá o cante, que é parecido, pero non o mismo. A película A Esmorga tamén nos fala un dos temas que xa apuntamos antes, pero de alguma maneira é un dos temas centrais da película, a homosexualidade e os tabús e a represión sexual. Blanco Amor, que sufriu a represión pola súa orientación sexual. Era homosexual, Blanco Amor? Sí, Blanco Amor era homosexual. Entonces enténdese máis todavía, porque escribiu a novela. Claro. Tuvo unha relación, non sei se íntima ou só de amizade con Fernando García Lorca. Fíxate que ironía, o nome de Blanco Amor, amor blanco, porque parece que hai amor negro e amor blanco, todos os amores son blancos. A relación, grazas subcampeón, a relación entre o Milhomes e o Bocas é unha relación confusa, pero que se parece estar marcada, pois eso, pola culpa, pola violencia, pois pola imposibilidade de vivir libremente os seus desexos e as súas atraccións, como era na época da Segunda República ou incluso da ditadura, perdón, pois... Coño, acabas de decir perdón. Que raro, tío. Perdón, nunca se lo había oído. Perdón a sí mismo. É verdade, nunca yo oído. Perdón é a primeira que yo oigo. Increíble. Pois eu pido perdón moitas veces, porque en moitas ocasións sei que meto a pata. En serio? Non me... Non había visto. Ao contrario, non me... Moi ben, felicito. Non me costa... Me botan en cara sempre que nunca digo nin por favor nin gracias. Bueno, ti non é analizable, vamos a deixar para outro día, pero... Un defecto. Mellor. Pois tes que non digas nada. Por favor, e grazas. Pois, outro dos temas... É que di en serio. Non é, coña, é en serio. Me encanta. Outro dos temas que aparecen na Esmorga, ademais desa implícita denuncia da represión sexual,
é un certo determinismo, unha fatalidade do destino, porque os tres protagonistas xa se ve que lle vai ir mal desde o principio e parece que non se poden escapar, e eles fuxen cara adiante porque xa non teñen nada que perder. Pero que coño significa determinismo? Non é por facer un chascarrillo. A ver, digo en serio. Pois o Que non teñamos a cultura, son un pouco limitado. Pois o determinismo Aparte que poner a prova. é que o noso... E ti xa sei que o sabes, o sea que cala a boca, que o diga el. Bueno, o noso porvir está predeterminado, está escrito, e que por moito que fagamos e por moito que loitemos contra ese destino, que vai Pois mira, vai gracias, ser porque non o sabía. que é Sí, xa pillei. irremediable ese destino, esa determinación pois da vida, que nos vai envolver e nos vai levar, neste caso, por uns camiños de mal vivir. Bueno, xa está, se me vale, tes prisa. Perfecto, entendí. Pois mira, gracias porque non o sabía. Pois Porque se aprende na vida. imos a tomar o cuarto vaso. No me lo vas a creer, pero te llegó mi olvido. Que me sirvan otro más, que pienso mandarte al diablo. Ten moito que ver o alcohol co amor, están estritamente ligados, digo eu, xa o sabes, non? Hombre, en lugar da romántica, Unha copiña de viño ou dúas, pois esta é para quitar del barrio que... o outro día estaba eu nun bar cenando e ao meu lado había un grupo que estaba tomando un pingus. Sabe canto vale un pingus? 1.000 euros. A botella máis barata vale 1.000 euros. Joder. E te sentache con eles a beberlo. Pero non estaba en plan romántico, estaban 5. Pero eu creo que ese prezo, non sei se é actual ou non, eu teño visto botellas de pingus máis económicas que 1.000 euros, eu creo que hai máis caras tamén, pero eu creo que hai botellas de pingus por 100 euros. Non creo. Sí. Non creo. Eu, polo menos, teño as visto. Non sei se agora, pero ese é na outro actualidade... Pero pingus. vacías, a lo mejor. Claro. Non é igual Sería pingus. vacía, a outra. Non é igual pingus que flor de pingus. Ai, claro, Flor de hai diferentes ese pingus. Sí, pero pingus, eso vale 1.000 euros de aí para arriba. Pero por que gastar tanto dinero para disfrutar? A xente humilde, modesta, non pode disfrutar da vida. O máis entre 5, non toca nada. Eso sí que non O Don Simón Premium, por exemplo, que tal? Que opinas del? Don Simón Premium o tomaste unha vez? No, nin penso. Non sei se hai. Nin penso. Marqués de Coes ou Duque de Viñalar tamén. Pero outra das virtudes que destacan os críticos, en particular da novela da Esmorga, é a súa ruptura co mundo literario tradicional de Galicia, porque desde o punto de vista literario e formal, pois rompe cos moldes que eran costumistas da literatura galega ata a época, non? Sí, isto se debe a Blanco Amor, a novela, que era un autor moi innovador, moi experimental, claro, rompe todos os moldes, eso se debe a novela. E hai algúns que o relacionan a trama da Esmorga, ese primeiro plano do alcohol, incluso coa estética do esperpento de Valle Inclán. Ti ves esa relación? Sí, ten moito de esperpéntico. A película é moi esperpéntica, ten moito de esperpéntico. O esperpento non está só na literatura, xa o sabes, non? Sí. Está na vida. Está na vida tamén. Rodéanos continuamente. No teatro, tamén. O esperpento está aquí, por exemplo. Aquí. Ademais, o inventou probablemente un galego. Sí, dun manco galego. A Esmorga ten moito de esperpento e ten moito de Ourense. O paraguas do José, é un paraguas moi malo, se le caen 4 gotas, Esta canción, o Paraugas de Xosé, da charanga Cuco de Velle, o consideran en Ourense os ourensáns e as ourensáns como un auténtico himno en calquera pequena esmorga que se precie, aínda sin chegar aos niveis da Esmorga de Blanco Amor. Si tamén aparece unha canción nunha taberna de Arrodo,
Saudades, non? A Roda. Tiña un disco aí. Si aparece unha canción da Roda interpretada en directo por algúns dos membros da Roda, Sí. que están na taberna. Estaban menos da Roda, é verdad? Es Sí. que había un que me sonaba de algo, de verlo nunha foto. Si, Fiti, lle chaman ao Fito, que era Pero Fittipaldi. o alma mater da Roda, que morreu, desgraciadamente. A censura franquista no seu momento, cando apareceu publicada primeiro en Bos Aires e Blanco Amor a quixo publicar aquí, calificou a obra como unha obra burda, soez e inmoral. En particular polas escenas dos burdéis e polo uso do léxico popular, e por esa foi o razonamento para prohibir a publicación en Galicia. No, a mí o que máis me chama a atención é a reproducción exacta da linguaxe rural da época, porque é un traballo de reconstrucción literario alucinante, non? Que hai que eloxiar, vamos. E ti, a realidade esa de Ourense, de algún xeito, a conociche, a viviche en primeira plano, en primeira persoa, porque estiveche 13 anos dando clase nunha escola... Estive en Ourense desde 1989 hasta 2002, o sea, prácticamente 13 anos. Vivín ali en Ourense. Ali naceu a miña filla. E que tal pasache ben? Sí. Bueno, ti pasas ben. Eu me dedicaba sobre as cartas cos vellos do lugar, nunha taberna de mala morte oscura destas. As mellores. E había aínda, o sea, identificabas ao Ourense que retrata Blanco Amor neses finais dos anos... Precisamente na Escola de Arte de Pablo Picasso, no din claseu, un ano... No, Antonio Failde. A de Ourense era Antonio Failde. Pablo Picasso da Coruña, Mestre Mateo de Pablo Picasso. de Santiago. Por resulta que na escola esa, un ano, non mandaron o profesor de galego. Entón, eu, como daba de todo, que era me chamábamos renacentista porque daba de todo, pois tiven que dar tamén galego. E aí foi onde descubrín eu as Morga, porque tiven que ler toda a literatura clásica de galega, porque eu antes non tiñan un certo presuízo contra o galego, escribía en castelán. A partir de aí, empecé a escribir en galego, e, fíxate, o gran descubrimento que fixe nesa época, que dei así a Braia, foi as Morgas. O sea, Ourense foi o teu alumbramento como escritor galego. Escritor en galego, efectivamente. E de pura casualidade, porque só digo un ano... Podes ir a Ourense, empezas a escribir en castelán. Xa nos vamos, sempre te pones nervioso co reloj pa aquí, pa lá, ponlo aquí na frente. Por que levas un reloj de cuco colgado? Joder, qué pavo con el reloj, tío, todo el día mirando. La próxima... Vámonos ya, no ponga la música. La última la elegí yo, no la ponga. A próxima vez vamos vir co paraguas de Xosé, Sí, para sí, que non lle dé... Joder, gruñón. Gargamel te voy a llamar. Ya no los pitufos, Gargamel, ni pitufos ni hostias, eres Gargamel. ¿Sabes qué era Gargamel? Los pitufos, uno horrible, no te das conta. Tío, series dibujos animados non has visto. Non pasa nada. Busca en internet Gargamel. Con a última. Imos entón despedir Morra o Menos conto. mal, alegría. Morra o conto, Carlos Sardiña, mira que eres canalla. Eso es el que al final... Tú sabrás lo que te haces. Yo ya me voy con Charlie al Alphaville, que reponen la huida. La de San Peckinpah con Steve McQueen. Probablemente luego iremos a eso de las 10 a ver a Eduardo, que hay nuevo LP.